Os gandeiros manifestáronse esta mañá polas rúas de Lugo para reivindicar un prezo xusto para o leite. Eran preto das 12 cando os manifestantes se foron concentrando ao carón da Porta de San Fernando, procedentes a maioría deles das inmediacións do edificio administrativo da Xunta. A Unión fai a forza foi o lema que elexiron e que se podía ler na primeira pancarta portada por gandeiros e gandeiras ataviados con camisetas brancas co mesmo lema as que seguían preto de 4.000 persoas, segundo apuntaron algunhas fontes. A posteriori, ofreceron leite gratuita na Porta Falsa. Agora toca agardar polo que se decida en Madrid. Parece ser que as movilizacións serán por fora da rolda da muralla, concretamente en centros comerciais e centrais leiteiras, polo que é posible que a partir desta tarde quede despexada a rolda e a circulación de automóviles por ela volva á normalidade.